por accidente de traballo, os traballadores non van perder salarialmente nada. Complementa a empresa hasta o 100%. Era fundamental, é dicir, no aspecto que tuvemos que entrar a falar algo, porque a empresa o había incluído dentro da negociación colectiva e que fora un atranco durante os últimos meses, que era a mobilidade, é dicir, nosotros a mobilidade ou a flexibilidade, mellor dito, a nivel colectivo ou a nivel individual. A empresa non la plantexou no seu momento como un arma que nosotros tiñamos unha desconfianza tremenda, pero sabíamos que tamén, así como a empresa falou dos nosos puntos, pois nós tiñamos que de alguna maneira abordar. E chegamos á situación en que abordamos a flexibilidade, e tanto a nivel individual como a nivel colectiva, pero partindo dunha base. É dicir, que a mobilidade sexa unha ferramenta para a empresa, para traballar, e nunca coaccionar, nin presionar, nin intimidar aos traballadores. Entonces, os parámetros a que se chegou a un acordo na flexibilidade individual garantizan plenamente que o traballador ten que estar acotados perfectamente definida cando a empresa quere recurrir a solicitar que o traballador cambie de turnos ou de horario de traballo ou algo, está perfectamente regulado. É dicir, que é unha ferramenta, non é unha ferramenta para que funcione, non para abusar. E a nivel de flexibilidade, mobilidade colectiva, pois é o mismo. É dicir, pensamos que puxemos un ou dous parámetros de ferramenta para que a empresa, pois, bueno, teña a posibilidade de adaptarse á hora de producir, á hora de poñer en marcha un turno ou parar un turno, pero sempre cando con un preaviso, con as normas de xogo que permitan que a empresa non abuse desa situación e que en ningún momento, por outro lado, a empresa poida decir, como me acotades as miñas normas de xogo, pois estou nunha situación crítica, entonces teño que poñer en riba da mesa outras cousas. Pensamos que lle facilitamos á empresa que traballe, que non abuse desa situación para mover a manipular aos traballadores sin xeito nin dereito, e que non sea excusa para dicir que non pode facer o que desexa porque nosotros o acotamos. En grandes rasgos, pois, bueno, son os parámetros onde se moveu a negociación. Algo se les quedou por el camino? Sí, o contrato relevo. O contrato relevo se quedou no camiño, pero, bueno, é dicir, non sei se o comentaba antes ou en algún momento, é dicir, era tremendamente importante porque nunha siderurxia, pois, bueno, a salud, o ambiente non é o mismo que a nivel de outras ramas. Entón, ese contrato quedou por o camiño. Tamén hai que dicir que quedou por o camiño porque Megasa durante estes últimos 2 anos foi tendo acordos individuales cos traballadores para rescindir o contrato, é dicir, prexubilar a xente por enriba de 61 anos. Entón, aínda que deixamos por o camiño, pensamos que é unha das cousas que habrá que nos seguintes convenios abordar, porque ahora mismo tampouco tendríamos a xente a quen aplicarlle o contrato relevo. Entonces, pero bueno, sempre que empezas unha loita, non chegas con todo ao final. Bueno, una vez se firme el preacuerdo, el acuerdo definitivo, ¿cuándo se empieza a aplicar el convenio colectivo o se aplica, no sé? Sí, é dicir, o convenio colectivo, a idea é que seamos capaces de firmalo en esta semana ou no principio da semana que ven, e unha vez que se firme, aínda que normalmente nos convenios se lle pon sempre cando sea registrado por a autoridade laboral competente, pois, bueno, normalmente a autoridade laboral nunca pon obxeccións ao registro do convenio, é dicir, pero se aplicará poñernos a pensar no seguinte convenio colectivo, porque é o que nos queda. Decir, é importante que sabemos todo o que costa. Aos traballadores de Megasa nos costou moitísimo chegar a un acordo deste convenio. Foron moitas as xornadas de loita que mantuvemos, pero, bueno, tamén hai que ter en conta que se avanza gracias á loita e estar reivindicando sempre dentro dun camiño de
de saber que é o que pides e saber xustificala, saber defendelo, porque ese é o único camiño, o da razón, é o de que a veces que é moito máis fácil, o do sentido común cando pides as cousas. Entonces pensábamos que estábamos cheos de razóns e por eso, bueno, por eso chegamos con todos os puntos ao final e chegamos da maneira que chegamos ao final e conseguimos, baixo a nosa perspectiva, un convenio que os traballadores en asamblea, tamén hai que dicirlo, ratificaron por casi por unanimidade. Houbo 4 votos en contra de 142 ou 143 traballadores asistentes á asamblea, 4 votos en contra do convenio e 7 abstencións. Non entendemos, evidentemente, da abstención, pero, bueno, vamos a deixar, porque cando estás falando da túa situación laboral, ou de abstenerse ou non abstenerse é algo que tes que ter claro ou non, pero, bueno, sempre ten que haber posicións diversas. Bueno, Vicente, muchas gracias por acompañarnos esta tarde en Espacio Abierto. Gracias a vos por permitirnos explicar a toda a comarca a nosa situación. Bueno, ustedes ya lo saben, mañana estaremos aquí de nuevo en Espacio Abierto, les esperamos.